que decir de onde estamos. Mirad, eses mozos arlequinados, e védala, os muchachos. Estamos na carpa, na ciudad dos muchachos de Ourense, ou de Benposta. Vos aconsello de que os máis novos, que quizáis nunca oístes falar de Benposta, metades, Circo da Ciudad dos Muchachos, Padre Silva, nos buscadores, e ver que estamos donde naceu a segunda escola do circo do mundo. Naquel tempo, nos anos 60, había dúas escolas de circo de prestigio. Podríamos decir, Cambridge, Oxford, do mundo das universidades, e era o Circo Ruso de Moscú e Benposta. Isto nace como quizáis unha obra social na que se recollen nenos que estaban nun riesgo de exclusión, que o veredes, hai moi bons traballos na rede, e dentro desta fundación, na que ademais se enseñaba aos nenos un oficio, desde carpinteiro, tornera, xustador, soldador, para que tuveran un futuro decente, digno, e se puderan gañar a vida. Algúns deles, pois, se dedicaban ao mundo do circo. Circo que foi vanguardia naquel momento. Dicen os entendidos do espectáculo cirquense que a inspiración do Circo do Sol, que hoxe temos como un referente, nace aquí. E se vedes imágenes que hai e reportaxes da televisión do espectáculo dos anos 60 deste circo, estaredes vendo prácticamente o Circo do Sol en blanco e negro. Me chama a atención, ahora mira, estaba vendo aquí, aí, pois, me imagino que os trapecistas pasarían por aí e facerían o seu espectáculo. Eu estou realmente emocionado, porque isto forma parte, quizás, da historia de Galicia. E fijarse se tuvo unha historia tan esplendorosa que é o Circo do Sol, o que é quen de encher durante varios días continuados o Madison Square Garden de Nova York, que hoxe aínda nos suena a grandioso, fixarse nos anos 60, 70, un produto nacido en Galicia, unha idea nacida en Galicia, que era capaz de encher os máis grandes escenarios. Circo que dá a volta ao mundo varias veces, que actúa en Japón, que é o propio emperador do Xapón o que vai ver o espectáculo, incluso mezclándose coa xente, que era un acontecemento importante. O emperador era sagrado, non se veía. Vai o Circo do Sol a Japón e o emperador sale prácticamente do seu retiro e se integra coa xente. Que falar de cando este circo actúa en París. Decía a prensa, algún español dudaba da prensa, dos medios de comunicación da época, que éxito van ter en París, ademais do sitio onde estaban actuando. E é o Padre Silva o que manda un comunicado. Ved as imágenes que eles fan unha innovación do circo. Había espectáculo musical, visual, de danza, de circo, era unha mezcla. Penso que hai imágenes aí daquel momento. Eu vos conto, sobre todo os máis novos, que non sabedes ao mellor nunca oístes falar do Circo do Sol, vede, e estar aquí nesto tan grandioso, isto de verdad que dá unhas sensacións. Aquí un antigo alumno de Benposta nos acaba de abrir a carpa e creerme que isto é moi grande. Bueno, deixos. Que emoción isto. Hasta logo.